Ben, imos dar comezo a sesión extraordinaria para aprobar se procede, dous puntos do orden do día. O primeiro punto sería a ratificación da urxencia desta sesión, basicamente a urxencia para que cumpla uns prazos determinados de publicación de exposición ao público mediante publicación e inserción de anuncio do boletín da provincia e que poida solventarse no menor prazo posible. Esa é un pouco a explicación da urxencia disto para que entre en vigor canto antes no ano vindeiro. Votos a favor da ratificación. Por unanimidade, pasaríamos ao primeiro punto, que sería a modificación da ordenanza de venda ambulante coa proposta da súa derogación. Ten a palabra o voceiro de Facenda. Bueno, como xa se explicou na Comisión de Facenda, por parte dos servizos de tesourería e dos servizos económicos, detéctase que, en concreto, na ordenanza de venda ambulante hai unha inadecuación entre o que di a norma e o que están ingresando os vendedores. Entón, pídese que se adecúe a situación que se resolva. Parece como máis prudente proceder á derogación da propia ordenanza e, mentre se procede á derogación, redactar a modificación da nova ordenanza. É algo que se fai, porque é de sentido común, pero tamén porque se nos pide desde os servizos económicos. Foi visto na comisión, foi ditaminado favorablemente pola unanimidade das persoas que estábamos ali na comisión e nada, entón propónse a súa aprobación. Entón o que aprobaríamos sería derogar a actual ordenanza que regula a ocupación de chan por venda ambulante e, mentras tanto, proceder á modificación da actual ordenanza. Nada máis. Ben, ten a palabra voceira do Partido Socialista. Boa tarde. Nós estamos de acordo coa proposta. Ben, pois visto un pouco o sentido dos grupos e que a proposta do Goberno, votos a favor, aprobada por unanimidade. E o seguinte punto do orden do día é correspondente ao Plan Complementario de Obras, tras as indicacións tamén dos servizos da Deputación de realizar unhas correccións nun proxecto que entou no Plan Complementario de mellora de envolvente do pabillón cuberto do Colexio Brea Segade de Taragoña, traese o proxecto modificado que non supón unha modificación do importe, simplemente determinados aspectos de partidas que estaban incluídos, que se mellorou, se incluíu algunha proposta para facela accesible, mas non contempla ningún tipo de modificación, haga as cousas técnicas, e isto que acabo de mencionar da accesibilidade, o importe é o mesmo. Lembrar que corresponde a unha actuación de 63.300 euros que mellora a envolvente térmica e dota de mellores condicións ao que exerce de patio cuberto do Colexio Brea Segade de Taragoña, que está dentro do plan complementario, do plan de obras da Deputación do ano anterior. Basicamente isto, tamén foi informado favorablemente na comisión, polo tanto, procedemos á súa votación. Ten a palabra primeiro a voceira do Partido Socialista, se quere dicir algo. Nós estamos de acordo. Creo que xa pasamos directamente a votación. Votos a favor deste proxecto modificado, e queda aprobado tamén por unanimidade. E así damos por pechada esta sesión.